As clínicas de podoloxía aumentan o número de pacientes no verán. Os profesionais recomendan unha boa hixiene para evitar patoloxías como eczemas ou fungos e calzado apropiado para que o pé non sufra. A época do ano na que máis amosan os pés é no verán, por iso cada vez máis persoas acoden ao podólogo. As clínicas contan cun importante fluxo de xente que quere lucir os seus pés sans neste período do ano e previr patoloxías máis propias do verán. Normalmente en esta época co tema do calor e todo, os pés sudan máis, entón aparece moito máis eczemas, hongos e, bueno, acuden para tratar desde os nenos ata os máis maiores. Para ter os pés no mellor estado posible, Lorenzo recomenda O mellor é ter, poñer esta época que son solamente 3 meses de calor, eu sempre recomendo unhas sandalias que suxeite ben o pé, e despois, por suposto, o zapato que teña un contraforte cando temos que calzarnos e non podemos ir de sandalias. Pero, aproveitar este tempo para airear un pouquiño esas uñas que no inverno sufren tanto. Ir á praia é habitual no verán, é unha actividade que pode axudar moito á saúde dos pés e camiñar descalzos pola area. Eu suelo mandar camiñar moito pola area, ao final fortalecemos toda a musculatura plantar, desde os nenos, sobre todo, para o desarrollo do seu pé, que son os que máis podemos tratar e non tanto paliar dolores como é na xente máis maior. Un dos calzados máis habituais son as sandalias ou as chancletas, sen embargo, poden danar os nosos pés. Moitas veces, ao final, se temos unha marcha pois que tende máis hacia unha supinación, por exemplo, que falando das torceduras, as sandalias temos que ter cuidado, porque necesitamos un calzado que suxeite máis e ir de cara a un zapato máis pechado, e en este caso non pode usar tanto a sandalia. Nos casos nos que as persoas boten moito tempo co pé nun zapato pechado ou faga exercicio, o mellor é usar sempre un calcetín transpirable que non faga aí de efecto invernadero, que transpire e utilizar antitranspirantes ou desodorante para os pés. E controlando a sudoración, moitas veces os problemas da piel, da dermis, van a mellorar casi ao 100%. Tamén é unha época especialmente complicada para a xente que sofre enfermidades crónicas, como o caso das persoas con diabetes. Moita medicación suele resecar moitísimo os pés e os talóns, entón nesta época, como van ao aire, afectan un pouquiño máis e se agrietan, entón aí sí que temos que ter cuidado para evitar grietas, moita hidratación con urea ao 20, o que máis se manda. E se pasa algo, pois sempre acudir a un profesional que axude, porque esas patoloxías hai nas que cuidar moi de cerca.